Vale, moi bo día a todos e todas. Grazas por asistir a esta rolda de prensa, tanto as persoas que estedes telemáticamente como a xornalista que nos acompaña hoxe aquí. Ben, esta rolda de prensa de Compostela Aberta ten por obxectivo fundamental presentarvos outra iniciativa que levamos ao pleno deste vindeiro xoves e neste caso, contarvos unha proposición na que imos solicitar o apoio do Pleno para levar a cabo unha consulta popular sobre o modelo da xestión da auga e do ciclo da auga en Santiago. Como sabedes, levamos tempo trasladando a cidadanía a través de campañas informativas, como a que foi enviada, e teño aquí este folleto, foi enviado a moitos domicilios compostelás estas semanas atrás, e tamén a través de debates, escoitando moito experiencias e opinións de persoal experto en relación ao tema da xestión da auga, porque entendemos que é un debate de gran importancia tamén para a cidadanía compostelá, porque detrás da decisión que está na xenda política e que semella que o alcalde Bugallo quere tomar de maneira unilateral sin escoitar a cidadanía, pois vai ser unha decisión que afectará aos vindeiros 25 anos. E, polo tanto, dende Compostela Aberta entendemos, por eso levamos esta proposición, que antes de eso é preciso facer unha consulta popular, escoitar os veciños e veciñas de Compostela para que se manifesten, para que opinen sobre esta decisión. Instamos nesta proposición á alcaldía a que se leve a cabo unha consulta popular e que se delegue a formulación da proposta e a pregunta na propia Comisión da Auga que xa está creada. Por lo tanto, se busca que no apoio do Pleno a formulación da proposta e da pregunta recaia despois na propia Comisión da Auga. Tal como se indica na proposición, o ordenamento xurídico recoñece que as alcaldías teñen a potestade para someter a consulta popular asuntos que son de competencia estrictamente municipal e que non afectan a facenda local. Por lo tanto, asuntos, por unha banda, de especial relevancia para os intereses da veciñanza, como creemos que neste caso é a xestión da auga, e asuntos que son estrictamente municipais. De aí que a normativa, tanto a Lei de Bases de Réxime Local como a Lei de Administración Local de Galicia, mesmo o Regulamento Municipal de Participación Cidadá do noso Concello, amparan legalmente a proposta dunha consulta popular. Na nosa proposición, no artigo 71 da Lei de Bases, no artigo 257 da LALGA e no título 6 do Regulamento Municipal de Participación aparecen os argumentos dende o punto de vista legal. Por lo tanto, a idea é que legalmente é posible, é pertinente e unha pregunta relevante e sensible aos asuntos da cidadanía. Entendemos que a consulta popular a maiores, aparte de ser legalmente posible, é unha ferramenta, é un mecanismo democrático fundamental neste momento para coñecer a opinión dos veciños e veciñas sobre este asunto. Creo que este mecanismo, como moitos outros, máis alá de votar cada 4 anos, é moi importante contar coa opinión da cidadanía e non adoptar decisións, como decíamos antes, que van a condicionar o futuro a moi longo prazo dos veciños e veciñas de Compostela. Sería irresponsable, polo tanto, non contar co consenso necesario antes de adoptar unha decisión sobre a xestión dun ben tan esencial como a xestión da auga. A auga é un dereito humano. Compostela Aberta leva moito tempo tamén insistindo que a auga non a debemos pensar ou evaluar solamente como se fose unha mercancía, porque a auga é un dereito, non é unha mercancía. Por lo tanto, sería irresponsable que despois de medio século de xestión do servizo da auga a través da concesión nunha empresa privada non se avalíe e non se conte co resultado, digamos, co balance do que se fixo ata este momento. Dende Compostela Aberta, este medio século de xestión en mans privadas a través da mesma empresa, inicialmente dende o ano 71 en mans de Aquagés, despois rebautizada como Viacua, a xestión deste medio século deixa moitas dúbidas sobre os beneficios reais que tivo para os veciños e veciñas de Compostela. Deixa moitas dúbidas
porque realmente cumpre lembrar que esta empresa, dende o ano 71, con diferentes modificacións e prórrogas de contratos, que mesmo foron cuestionados polo Consello de Contas a través dun informe no ano 2003 que cuestiona a propia prórroga, a falta de control desta empresa. É chamativo a gran déficit que se produce nas infraestructuras hidráulicas durante estes 50 anos. Podedes escoitar moitas veces o alcalde Bugallo dicir que a rede de abastecemento de auga en Compostela está feita un desastre, e efectivamente está feita un desastre porque non se investiron recursos na mellora desta infraestructura durante medio século. Polo tanto, entendemos que o Goberno ten que avaliar as alternativas e contar, volvemos a insistir, coa opinión da veciñanza antes de executar eses plans anunciados, de poder licitar, de sacar a concesión de maneira unilateral, sin contar cos grupos da oposición, sin contar coa veciñanza, querer de maneira unilateral comprometer unha decisión que, como decíamos antes, afecta aos vindeiros 25 anos e que estaría vixente ata o ano 2046. Que quere facer o alcalde de Santiago? Quere facer un novo contrato de xestión da auga por 25 anos cun importe que probablemente ascende a máis de 400 millóns de euros en unha decisión que afectaría ata o ano 2046 sen contar cun consenso necesario? Quere tomar esa decisión sen preguntar, sen contar co apoio da cidadanía? Temos evidencias dende Compostela Aberta que o modelo da xestión da auga que tivemos en Santiago, como decía antes, pois deixa moitas dúbidas e, por suposto, non foi boa. Houbo unha primeira tentativa tamén para auditar, para avaliar este servizo, e aínda que faltan moitos datos que non foron facilitados pola propia empresa Viacua, o que sí que está claro é o que se indica nesa primeira auditoría é que o volume de negocio da auga en Santiago alcanza os 10 millóns de euros anuais, dos que 2,5 millóns poderían reinvertirse cada ano na mellora do servizo. Polo tanto, se botamos contas, nos vindeiros 25 anos de duración do contrato que quere licitar o alcalde Bugallo, os ingresos ascenderían a 250 millóns de euros, dos cales se poderían reinvertir en infraestructuras 60 millóns de euros. A pregunta ou a reflexión que se fai Compostela Aberta de maneira crítica é que se tivera feito isto durante os últimos 50 anos, durante o último medio século, non estaríamos agora na situación na que estamos, no mal estado de desleixo desta infraestructura hidráulica. A cidadanía, polo tanto, ten dereito a coñecer a situación e a avaliación destes 50 anos de xestión en mans privadas e ten dereito tamén a opinar e a decidir sobre a xestión dun ben básico. E por aí, pechando un pouco esta primeira, resumo das ideas centrais da nosa proposición, de aí que Compostela Aberta entenda como unha ferramenta necesaria e fundamental trasladar unha consulta popular, como decía, para que os veciños e veciñas de Compostela poidan tamén coñecer cal podería ser a mellor forma máis eficiente e sostible de xestión da auga. Na nosa proposición levamos tamén a referencia a un estudo demoscópico que se fixo no ano 2017, na que precisamente chama a atención de maneira positiva como unha parte moi importante da cidadanía compostelá. Estamos falando do 65% das persoas que foron enquisadas, que se lles fixo unha enquisa a través deste estudo demoscópico, o 65% se manifestaron a favor da xestión directa da auga por parte do Concello. Ou, se queredes, pola contra, tan só un 20,9% defenderon a xestión indirecta por parte dunha empresa privada. Compostela Aberta quere trasladar unha consulta popular para que se escoiten aos veciños e veciñas de Compostela nunha decisión tan importante sobre un ben básico como é a xestión da auga. E dai, como decía, que levemos ao pleno esta proposición. Ben, estas son as consideracións, as cuestións máis importantes, tanto dende o punto de vista desa avaliación que Compostela Aberta fai crítica destes 50 anos de mala xestión e da necesidade, como decíamos, de que as decisións que afectan ata
o ano 2046, 25 anos non se poden tomar polo alcalde Bugallo en xunta de goberno sen consenso e, por suposto, sin contar coa voz dos veciños e veciñas de Compostela. E esa sería un pouquiño a idea. Se tendes algunha pregunta. Porque o contrato con Viaco que remata, hai que utilizar este ano, remata este ano? En este momento o contrato, a prórroga xa rematou de por sí. En realidade agora o que hai é unha orde de continuidade. Entón está nunha situación de impasse. De aí o estado idóneo tamén e facilitador para este momento, de pararse a pensar, de escoitar, de coñecer a información do que foron estes 50 anos de xestión en mans dunha empresa privada como Viacua, chamada Aquagés anteriormente, e da oportunidade de valorar tamén a xestión directa, da importancia de valorar a xestión directa dos servicios como servicio da agua. Compostela Aberta, nese sentido, como decía, leva moito tempo trasladando, facendo campañas informativas de cal é a situación e da importancia. Vai hipotecar 25 anos, non solamente os anos deste mandato, sino de 4 corporacións máis e o futuro dos nosos fillos e fillas nun ben esencial, que entendemos non é unha mercancía, sino que é un dereito, non? Falamos de 450 millóns de euros que o alcalde quere adxudicar a unha única empresa, non? Cando poderían ser tamén adxudicados a diferentes empresas locais, obra por obra. Hai moitas posibilidades e non solamente falar dunha gran concesión e, polo tanto, creo que en este momento tamén é recoñecible que hai unanimidade na corporación en que se debe avaliar antes de tomar ninguna decisión cal é a mellor forma ou modelo de xestión deste servicio. E o noso deber, Compostela Aberta sempre o fixo, o noso deber é implicar a cidadanía, escoitar e implicala, darlle a información sobre o que significa e o que nos vai a condicionar. Está tamén no aire preguntarnos como vai a condicionar aos petos dos veciños e veciñas unha nova concesión, se así a decisión unilateral do alcalde, se que quixera continuar por aí, non? Ninguna persoa que se considere demócrata pode negarlle a voz á cidadanía cando se trata de opinar para comprometer case medio millón de euros e unha decisión, reitero, que vai afectar a tantos anos, non? Ninguna persoa que se considere demócrata pode negar o debate e a consulta popular, non? Polo tanto, entendemos que democráticamente esta consulta tamén debería ser irrenunciable para os veciños e veciñas de Compostela. Bueno, e xa remato, que estou insistindo en ideas que eu creo que xa trasladei dentro do primeiro momento. Se queredes preguntarme algo máis. Non? Bueno, pois nada. Non é? Vale. Pois moitas grazas. Que teñades bo día.